Ola a todas, a todos. Para empezar, eu non teño axente literaria. Um, e digo literaria en feminino porque a maioría son mulleres. A miña experiencia no da traducción comezou con Mutacións xenéticas, o primeiro libro que publiquei. Creo que fun afortunada, que tiven sorte. Resulta saír en Vía Láctea, nin un mes pasara da súa publicación e chámanme de unha editorial de Valencia, de Bromera, para sacalo en valenciano. Entón, mesmo nun principio, pensei, estaba abraiada, pensei que era unha broma que me gastaba algunha amiga. Dixenlles que sí, por suposto, ver que era certo. E confeso que daquela eu nin siquera me puxen a reflexionar sobre se debería ou non esperar un pouco antes de sacalo en castelán, para que non fose competencia desleal de cara á lingua galega dadas as nosas circunstancias, que non teño que explicar a galegas e galegos. Entón, dixenlles que sí rapidamente. Despois non foi así, porque outras veces moito máis adiante que me dicían que querían publicar en castelán algo que sacaba tamén en galego, á vez en editoriais como SM, pois pedíalles que esperasen un tempo antes de sacalo en castelán. Cousa que non fixen nin eu nin os demais, porque como funcionaron sempre, polo menos as editoriais coas que traballei, ao sacar un álbum ilustrado e sacábano á vez en diferentes linguas, e aí tiven unha experiencia que supoño que lle pasa tamén ás demais autoras, aos demais autores, que é que ao sacalo, ao escribilo primeiro en galego, pero antes de estar publicado, escribilo xa tamén en castelán, así que en pezas breves, non podía evitar ocorrérseme algunha outra cousa que cambiaba un chisco a historia, ou unha frase que lle daba outro sentido, e tiña que volver ao galego e corrixilo aí. É dicir, que era unha sorte de vasos comunicantes que ao final xa non se sabía cala era a historia orixinal, aínda comezando en galego, como se o fosen as dúas. E iso foi a miña experiencia. En canto á traducción a outras linguas do Estado, encargáronse sempre as diferentes editoriais, non tiven que ser eu a que tiven que chamar a ningunha delas. Logo, para traducir, por exemplo, mesmo, incluso tamén se encargaron as editoriais para a traducción ao serbio dun deles ou ao chinés, foi a EDB quen se ocupou, ou ao coreano foi a editorial SM. Logo, por exemplo, Oco, xa sabedes que saca en todas as linguas, en inglés, francés, italiano, portugués, as súas, ademais de en galego, por suposto, os seus álbums ilustrados. O español de Hispanoamérica tamén se encargaron as editoriais para cambiar, como sabemos, algunhas cousiñas, van desaparecer verbos co sentido que lle damos nós, como coller, pasábano, creo que do castelán directamente, iso é o que fixeron. Logo, pois por contarvos algunha, traduciron a maioría dos meus libros ao castelán. Nun principio traduciunos María Xesús Fernández, e logo para traducilos máis adiante comecei a traducilos eu, incluso a primeira traducción, os brutos, así da primeira traducción case literal ou literal, además pedíallo así eu, adrede, ao meu marido, traducía literalmente, eu xa sabía que era así, e logo eu, sin ter que darlle explicación ningunha, pois dáballe as voltas que quería.
Unha das traducións ao castelán fixo as Juan Farias, foi un luxo, posto que era un autor xa moi recoñecido daquela en todo o estado, pero fixo porque el quixo, porque se lle ofreceu el editorial, como era galego, ademais, e sei que me apreciaba, pois quixo traducir el As de Mosca Paranxo ao castelán, e porque hoxe non é o caso, se non falaríamos de detalles desa traducción e da creatividade do propio tradutor. Cando me traduciron a linguas que eu descoñezo, é dicir, case todas, téñenme consultado nalgúna ocasión e outras non. E acórdome do que dicía Xavier do Campo, que el dicía que xa podía ser o coreano ou que fose, que el dicía a min que me manden a traducción que quero revisala eu antes de que se publique. E o razonamento que poñía era que malo será que o traductor, ao saber que o autor quere ver a traducción, non se esforce un chisquiño máis en facelo ben. Pois eu nin siquiera esa habilidade tiven. Logo, como anécdota, pois na escola de traducción en Vigo, unha alumna alemá pois fixo unha traducción para o seu proxecto de fin de carreira, fixo unha traducción do Estanque dos Parrolos Pobres. A profesora pareceulle que era unha moi boa traducción e dixo que pena que isto non se non se traduza, en Alemanha. Entón, pois a rapaza, por casualidade, esas cousas son casualidades, pois súa nai, ás veces, que traballaba nunha editorial, ali, pois que dixéronlle que sí que o publicaban. Pero, claro, os dereitos dese libro tiña o CDB, e DB, pois non se puxo de acordo co editorial por cuestións económicas e quedou sen traducir ao alemán. Esas cousas pasan. E logo, pois, que lle pediría a unha traducción? Pois pediríalles que si, por exemplo, eu tentei escribir algo pois que emocione nunha páxina ou que faga rir noutra ou que che arrinque un calafrío noutra, que produza a mesma sensación. Algo semellante a que se a min me saiu algo como se fose auga en un recipiente de cristal, que no outro lugar donde vercan o contido, que se o vas a probar, che produza unha sensación semellante e non que pareza, pois, que bebes en plástico, porque en principio a auga que parecía a mesma, ao vertela no plástico ou estar ali un pouquiño tempo, recoñeces que igual non sabe que en vaso de cristal. Pois que produza algo parecido. E remato pois cunha anécdota da que foi unha das miñas primeiras lectoras. Unha lectora de luxo, porque además dicía que eu era a mellor escritora do mundo. Agora, aínda que sigue aí, sigue entre nós, está precisamente agora na miña casa, pois xa non pode ler, tanto pola vista como pola súa cabeciña, que xa está case todo o tempo nun universo diferente. Bueno, pois miña nai, que é a que dicía que eu era a mellor escritora do mundo, cando chegou a traducción do vasco de Puaz que noxo, chega a traducción do euskera, entón eu vina e sei que ela se alegraba dos meus éxitos, entón quixen enseñarlle rapidamente o libro e dixenlle: mira mamá, Puaz que noxo en vasco. E ela, nada máis abrilo, di: aquí falta o que di o pai. Sabía os meus libros ata de memoria as ringleiras, e como era un álbum, pois era efectivamente máis doado, pero eu non me decatara, e ela decatouse, pode o comprobar calquera, que naquela primeira edición en euskera de Puaz que noxo falta xa na primeira folla o que di o pai, que é: o mellor ven a ti a visitarte. E tiña moita importancia co final da historia, porque efectivamente
só o timbre el vai abrir correndo cando os seus pais lle din que non habrá descoñecidos. Entón, bueno, todo o que ten que ver coas traducións é realmente emocionante. A todos nos gusta que nos lean en calquera parte e agradecémolo moitísimo, pero sobre todo primeiriño é o noso, despois virá o resto. Tampouco é cousa de obsesionarse. No meu caso, xa digo, eu creo que tiven moita sorte. Non teño a xente literaria. Supoño que iso facilitaría as cousas, habería máis libros traducidos, pero, bueno, aí seguimos. Un saúdo a todas, a todos os que estades vendo este pequeno vídeo caseiro.